María Pita foi unha heroína de armas tomar. Maior Fernández de la Cámara e Pita, coñecida como María Pita, é unha das mulleres máis importantes da historia de Galicia. É a protagonista indiscutible da historia de Galicia, unha muller exixente e decidida. Sigue presente en moitos recunchos de Galicia. Malia ter poucos datos que atopamos sobre a súa vida, as recentes investigacións deronlle a coñecer detalles sobre a súa vida familiar e as súas orixes. Sábese que o seu nacemento produciuse ao redor de 1556 e que traballaba axudando no negocio dos seus pais, propietarios dunha tenda. Casou e quedou viúva 4 veces. Os seus 4 maridos deixáronlle 4 fillos e contan que non casou por quinta vez porque así o requeriu o seu cuarto marido, deixándoo por escrito no seu testamento. Ao quedar viúva por última vez, o rei Felipe II concedeulle unha pensión equivalente ao salario dun alférez, máis 5 escudos ao mes e ortogoulle un permiso para exportar mulas de España a Portugal. A súa grande contribución á historia, pola que sería lembrada para sempre, tivo lugar no ano 1589. Foi daquela cando Sir Francis Drake, corsario da Mariña Británica, asediu a Coruña como castigo polo seu apoio á Armada Invencible enviada un ano antes polo rei español contra Inglaterra. Logo de longos días de feroces combates e intensos incendios, a poboación refuxouse e ofrece resistencia detrás das murallas da cidade vella. As mulleres e os nenos colaboraron tanto como os homes utilizando calquer obxecto para pechar as fendas e resistir, pero o inimigo finalmente logra abrir unha grande brecha de acceso na parede. É entón cando María Pita chama e mata ao alférez inglés, o que arrebata a súa bandeira. Dice que este acto realizouse baixo o berro de "quen teña honra que me siga", que desmoralizou as tropas británicas e provocou a retirada de nada máis e nada menos que 20.000 ingleses. Unha vez que terminou a batalla, axudou a recoller os corpos e cuidar dos feridos. Xunto a María Pita, outras mulleres da Coruña axudaron a defender a cidade. Unha delas foi Inés de Ben, que foi ferida por 2 balas inglesas na batalla. Diante deste heroísmo, os ánimos abatidos do pobo da Coruña transformáronse enfrontándose aos inimigos que foxen precipitadamente. A Praza de María Pita é un dos tributos que a cidade da Coruña decidiu dedicar a unha das súas cidadás máis ilustres. É o lugar elexido para construir un monumento no seu honor. A obra, acabada en bronce e concibida por Xosé Castiñeiras, representa a heroína levantando unha lanza e co cadáver sen vida do alférez inglés que atacou a cidade aos seus pés.